Moitos parabéns, Ponte nas Ondas, por estes primeiros 30 anos de historia. Eu creo que isto non pode quedar aquí, que haberá que seguir traballando polos seguintes 30 que veñan. Parabéns a todos os coles, a todos os profes, o profesorado, alumnado que fixo posible a vida de Ponte nas Ondas. Eu tiven a sorte de participar no primeiro hai moitos anos, desde o meu cole en Salvaterra, o pouco de que Salvaterra contase cunha nova comunicación, que Galicia contase cunha nova comunicación, cunha nova ponte a través do río Miño con Portugal. Logo participei tamén desde a universidade, máis tarde desde o meu traballo como locutora de radio. Estou convencida de que foi Ponte nas Ondas o xerme de moito amor pola radio, do interese por contar historias, polos medios de comunicación para algúns dos nenos e das nenas que participamos desde os nosos coles na xornada radiofónica. Logo Ponte nas Ondas foi máis que unha xornada radiofónica, ese é o voso valor, seguir medrando e seguir aportando, así que sexan moitos máis, moitos parabéns, hai que celebralo sempre, sempre, sempre no equipo de Ponte nas Ondas.